A finais de 2019, ante o incremento de nenos que se iniciaban no deporte do remo, o Concello da Pobra cedeu o uso desta nave ao Club de Remo Puebla, como complemento ás instalacións de que xa dispoñía no edificio de usos náuticos. A cesión era froito dun acordo con Portos de Galicia, titular das instalacións. Un acordo que 2 anos máis tarde non chegou a materializarse, polo que o club comenzou a recibir numerosos requirimentos para o pago do alugueiro como usuario das instalacións. Empezaron a mandar recibos, entonces nós evidentemente comunicámoslle a Portos que era cousa do Concello, o Concello díxolle, comunicoulle que sí, que se facían cargos de recibos, pero bueno, ao final viñeron a nombre do club, mandáronos por a triga, tuvemos que mobilizar o Concello para que se fixera cargos dos recibos, porque ao vir pola triga o Club de Remo queda hipotecado a nivel de solicitar ou cobrar as subvencións públicas que temos. Sigue sin haber convenio firmado entre Portos e Concello, inexplicablemente non entendemos porque non hai nada firmado entre eles, porque tuveron 2 anos tanto, en primer lugar, o Concello, que é o que tiña que solicitarle a Portos o uso daquela nave, e Portos por non sei, de alguma maneira, non pasarnos os recibos a nós, porque además ten ali por escrito de que nós non podemos facernos cargo deso e que o Concello faise cargo totalmente deso. Farto xa desta situación, os membros da directiva teñen previsto presentar a súa dimisión na Asamblea Ordinaria de xaneiro, se non se soluciona antes o problema. Mentres tanto, o club segue á espera da ampliación da sede actual que daría solución aos problemas de espazo da entidade. Fai pouco estuvemos aquí presentando un novo proxecto de reforma deste club, que é a verdadeira solución a este problema, que teñamos un club grande, solo unha unidade, non 2, que son moi incómodo. Estuveron aquí os políticos, estuveron aquí os medios, todo foron fotos, vídeos, risas, aplausos, pero aí quedou. Non sabemos nada máis deso. Eu por aí lín nas redes que as obras iban a empezar a finales do verán deste ano. Estamos en decembro. Na actualidade, o club conta con 150 licencias, non só en categorías base, senón tamén con 2 traíñas, unha feminina e outra masculina, con grandes posibilidades sempre e cando conten cos medios e infraestructuras axeitadas para seguir medrando.